aos compañeros bombeiros que están hoxe connosco. E efectivamente, o Gallás e o Tapaz teñamos mellor sorte nesta ocasión e, sobre todo, teñamos a grandeza de que o Partido Popular reconsidere o que está a facer con un servicio público fundamental e mesmo un servicio público que a súa praxe política está a pôr en cuestión. Porque a primeira pregunta que poderíamos facernos é cales son as razóns agochadas no Partido Popular para permitir que os traballadores e traballadoras de Natutecnia se atopen na situación laboral na que se están a atopar. Ou mesmo pola pasiva, cales son os intereses que o Partido Popular ten nesa empresa para que permitan chegar ata este extremo? Cal é o modelo social do Partido Popular cando permite que unha empresa que presta un servizo público de primeira magnitude, de primeiro rango, un servizo público na que son os bombeiros os que se xogan e poñen en risco a súa vida, pois, efectivamente, vostedes permiten que continue facendo o que está a facer? Cal é o modelo social, dicíamos, sobre todo cando, seguramente, se pensáramos nunha empresa que no século XXI aínda non ten convenio colectivo, estou certa que non hai moitas. Por desgraza, este é o modelo social do Partido Popular. Pero mesmo tamén insisto en cales son os intereses do Partido Popular cando son reiteradas, e neste caso xa hai sentenzas que están condenando a esa empresa por vulnerar os dereitos fundamentais dos traballadores e traballadoras, e mesmo tamén cando está actuando a Inspección de Traballo e cando estamos ás vísperas de que o Consello Galego de Relacións Laborais actúe e a Xunta de Galicia parece non ter nada que dicir sobre esta cuestión. A verdade é que unha se pregunta que hai detrás desta empresa para que les vea exactamente igual todo e mesmo permitan a explotación deste corpo fundamental. Pero volvo a reiterar o que xa dixemos na ocasión na que trouxemos a debate esta mesma iniciativa. A primeira é, claro, que somos a única comunidade autónoma e do conxunto do Estado que temos este servizo público privatizado. A única, as gobernadas polo Partido Popular non teñen este servicio nas mans privadas. Teño que volver a lembrarles que xa hai sentenzas que están indicando que este servizo non pode estar nas mans privadas por unha razón elemental e que o corpo de bombeiros pásalle como a policía, como o corpo de policía local, pero tamén dos corpos especiais da policía. Teñen que ser autoridades no exercicio do seu cargo. No día de hoxe non son autoridades no exercicio do seu cargo. Por tanto, insisto, estamos a poñer en risco non só un servicio público fundamental, senón que, sin lugar a dúbidas, a propia situación dos bombeiros e bombeiras do noso país. Pero tamén volvemos a aproveitar para dicir que é imprescindible rescatar este servicio público para que o noso país teña un servicio homoneixado, que non teñamos dispersión nos distintos servicios, que non teñamos un corpo de GES, que non teñamos distintas actuacións que, como ben vimos o día fatal do 24 de xullo, non había de todo menos coordinación. Que, como se dixo onte nun debate semellante, dicíase por parte do Partido Popular que, claro, que ríndense a un mando único, pero se algo vimos tamén na elección do día 24 de xullo é que había de todo menos un mando único, e que vimos aquelas fotos que falaban por sí mesmas, vimos como os civís, sin ningún control, ou mesmo voluntarios e voluntarias, estaban prestando ese servicio. Por tanto, imprescindible o rescate de este servizo para ser directamente público. Pero tamén por razóns económicas, porque xa tivemos a posibilidade de evaluar canto custa este servizo nas mans privadas e canto custa nas mans públicas. E convídolles para que podan comprobar os orzamentos e comprobarán que a xestión directa pública é máis barata que a xestión indirecta privada. E non só porque digamos con unha lectura simple dos orzamentos, non tamén porque les invito a que lea o informe do Tribunal de Contas, no que examina e di alto e claro que os servicios privatizados son moito máis caros para a cidadanía. E o escaso tempo que me queda, quero aproveitarlo para dicir que tamén está incumplindo o Partido Popular o que atinxe a esa necesidade
de otorgar un estatuto de bombeiro o un regulamento que permita non solamente termos corpos de bombeiros nas debidas condicións, senón que seguramente se tivéramos ese regulamento ou ese estatuto de bombeiros non podería pasar o que está pasando hoxe no noso día en Galicia. Non solamente ter mistura de bombeiros no conxunto do país, senón que sin lugar a dúbidas o que podería impedir de todos os xeitos é pois, acabar a privatización deste servicio. Por tanto, señora Paz, imos votar a PNL que vostede presenta nos tres puntos o xeto de debate e remato como empecé. Cales son os intereses escuros que hai detrás do Partido Popular para defender a esta empresa cando está a vulnerar xa con sentenzas os dereitos dos traballadores e traballadoras que prestan este servicio? Nada máis e moitas gracias.